Pois moi boas tardes a todas e a todos, benvidos a UNED de Lugo. Para min é un honor e un gran placer ter esta tarde comigo a Pedro Rolle e a Carlos Cornide. Pois Carlos Cornide é creador audiovisual e tamén fotógrafo e Pedro Rolle pois é o autor deste maravilloso libro que teño aquí comigo, que son As flores de primavera do Valadouro. E, pois me gustaría resaltar que, aparte de ser capataz forestal, pois a súa paixón pola natureza, polas aves, polas flores, como non pode ser doutro xeito. De feito, pois non é a primeira vez que participa con nós en actividades, levounos a unha ruta guiada, acompañado do noso compañeiro e profesor titor e amigo Guido Guía, para ver un pouquiño a fauna desta reserva biosfera Terras do Miño. E, pois, aparte, unha persoa pois que ten un proxecto pois baseado tamén no ecoturismo e na natureza que se chama o Freixo dos Lobos e, estamos moi contentos de telo connosco esta tarde e quero lle agradecer que escollera a UNED de Lugo para a presentación do seu libro e, pois, convido a todas as persoas que nos están seguindo a que, por favor, merquen o libro e, pois, que estén pois moi pendentes tamén de todas as actividades que nos propón Pedro e que nas que participa pois outra xente que poden ser moi interesantes en as que podemos aprender moitísimo sobre o entorno e sobre a natureza. É moi acaído o libro para esta época, estamos precisamente na primavera, seguramente nun momento no que poderemos contemplar moitísimas destas flores tan estupendas e tamén me gustaría pois comentar que esta presentación pois se encadra no marco pois dun día especial que é o próximo venres, que é o Día das Letras Galegas, así que, pois tamén facendo un homenaxe a estas letras galegas, pois imos falar das flores de primavera do Valadouro con un autor galego, como non pode ser de outro xeito, e, queremos lembrar tamén dende aquí a Luisa Villalta, que é a persoa que está homenaxeada este ano polo Día das Nosas Letras. E, pois, doutra banda tamén quixera salientar que para nosotros, pois, isto que nos está rodeando por aquí, que son os cubos dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible da Axenda de 2030, son moi importantes, se forman parte do noso proxecto Lugo Naturalmente, concretamente o número 15, que son a vida dos ecosistemas terrestres, pois todas as cousas que nos rodean e a natureza en especial, para, de algún xeito, comprometernos con ela e apreciala. Pois eu creo que se a coñecemos é máis fácil que a coidemos, que a queiramos e que nos comprometamos coa súa conservación. Por iso, pois creo que son importantes pois a publicación de libros como este e tamén as presentacións dentro da UNED de Lugo pois para apoiar este tipo de iniciativas. Así que moitísimas grazas de novo a Pedro e a Carlos por acompañarnos esta tarde e moitísimas grazas a todas as persoas que están aquí, que se achegaron pois ata UNED e as que nos están vendo a través da nosa canle de YouTube, donde poderán pois escoitar esta conferencia tanto en directo como en diferido. Así que, xa sin máis dilación, doulle paso a Pedro e a Carlos para que nos conten un poquinho máis como son as flores de primavera no Valadouro. Boa tarde a todos, gracias por vir. Moitas gracias, sobre todo a Ana, por ter a ben facer aquí esta presentación deste libro, xa que nunha institución tan importante como esta é un honor para min poder facer isto, non? É máis para Carliño, seguramente. Viñamos falar un pouco deste pequeno caderno editado polo SEBA, polo Seminario de Estudios do Valadouro. Vou falar un pouco como está estruturado, despois xa vos paso para que vos conte tamén, Carlos, como foi a súa experiencia facendo as fotos das distintas especies. E despois, para que non vos aborrades moito, trouxemos unha serie de imaxes para mostrarvos especies que hai polo Valadouro. O tema das especies do Valadouro tamén hai moitas que compartimos co que é a cidade de Lugo, aunque, o clima
É algo distinto porque aquí fai moito máis frío de inverno, tamén fai moito máis calor de brao, ou facía, agora estamos bastante parexos. Entón, hai moitas especies que sí que son non distintas, senón tamén menos abundantes aquí ou ali que aquí. Nós temos un clima na costa un pouco moito máis suave que este, entón as especies tamén son diferentes. Vale. Bueno, o libro, coller este que está aquí xa, e así, se vou mirando por ele. No principio temos unha clasificación fitoxeográfica, que son uns mapas que vos contan un pouco como é o clima da zona, da Mariña Lucense, en concreto tamén do Valadouro, traenos o clima, fala un pouco da temperatura, sobre todo da pluviosidade, que é un pouco que marcan as especies, e tamén falo da xeografía, ainda que non temos aquí picos moi altos, pois sí que é como é un val moi rodeado por picos, pois está as especies que saen aí pois son bastante características, digamos. Está dentro tamén da Reserva de Biosfera Terras do Miño, tamén moi importante, porque tamén ten especies singulares, especies endémicas. Despois desta clasificación, tamén falamos un pouco do que son a cronoloxía, digamos, cando apareceron as plantas, as flores no planeta, que é na Terra, e despois a flor, tamén falamos moito da flor, por iso que é un libro sobre flores, pois un pouco recordar as partes dela, que xa desde o colegio que seguramente non vimos as partes das flores, nin as sabemos, ou non nos acordamos, pois polo menos acordarnos un pouco das súas partes, porque aquí falamos moito delas, sobre todo para diferencialas, xa que hai especies, hai subespecies, e diferencianse moito, pois, imagínate, pois un pistilo ten dous, ou os pistilos son máis grandes, ou etcétera, etcétera, non? Entón, para saber un pouco, recordarnos esas partes. Despois tamén vos falo da nomenclatura. A nomenclatura é moi importante dos nombres científicos das especies para distinguilas entre outras, xa que, sobre todo no tema de aves tamén e de plantas, en cada zona lle chaman dunha maneira. Entón, sería un caos total falarche dunha planta se tú lle chamas de outra maneira, outro lle chama de outra. Entón, o nombre científico é moi importante para iso, para saber catalogalas e distinguilas entre sí. Entón, explico-vos un pouco tamén en que consisten os nombres científicos, os taxóns, o que é o xénero, a especie, subespecies, todo iso. Tamén falamos das formas das follas, das marxes, porque tamén, claro, ao falar das plantas, para diferenciar as plantas, tamén vos falo deso. E depois temos un vocabulario que a min pareceme tamén moi importante, por xa que hai algúns términos que non se deben cambiar por outros, porque para diferenciar as especies, por exemplo, bífida, bianudal, capítulo, todas estas palabras que son propias das flores, e para irnos un pouco familiarizando con eses términos, non? Isto sería a primeira parte do que é o caderno, despois xa virían o que son as especies propiamente ditas, pero, paso-vos a palabra aí con Carlos para que vos conte un pouco de como fixo as fotos, da experiencia súa, e despois, cando vos conte das especies, xa vos falo tamén de como están catalogadas e como están ordenadas. Carlos, darche as gracias tamén, sobre todo a ti, por facer esta boa labor que fixache de sacar as fotos tan guapas. Moitas gracias. A mí moloume moito facer as fotos con Pedro, evidentemente. Somos amigos fai moitos anos, e pidemos que lle axudara, coas fotografías, que, para min foi moi ben, menos por unha cousa, que hai que arrastrarse moito polo suelo, hai que tirarse, hai que poñer con pompa, todas esas cousas. Que se vai un pouquinho complejo moitas veces, pero en principio quería dicirvos que realmente quen fai a foto é o que che manda como facer a foto de algún xeito, non? Eu simplemente fago a técnica, aplico a técnica que se necesita para poder ter esa fotografía, esa flor ben fotografiada. O sea, que ao final quen fai a foto en parte tamén é Pedro, neste caso. Porque el quen sabe que o que necesita que se fotografíe e como se necesita fotografiar de algún xeito, como se quere ver. Porque se non tivera Pedro, por exemplo, faría unha foto máis artística, con moi pouquinha profundidade, cousas destas, que se vira unha parte moi pequeniña. Pero neste caso,
para un catálogo destes necesitamos que as flores se vexan ben, entende? Aí todo pum pum pum. Xogándonos o físico aí. Sí, sí. Aí nas peores, aí nas bastante peores. Estas fotos, evidentemente, para un catálogo destes teñen que verse ben a planta, que se ben a flor inteira, prácticamente inteira, non? Para iso, hai técnicas fotográficas que xa conoceredes algún, Roberto Sabias, polo menos, conóceas, non? Como meterle moita profundidade de campo, cousas así parecidas, non? Bueno, e pouco máis podería dicir realmente, que, bueno, que é moi complicado en realidade, porque se moven unha barbaridade. As flores moi pequeniñas, aí nas que son como a punta do dedo. En canto te acercas a elas con o mínimo movimento que faigas ti, non sei, dá a sensación como que generas como unha brisa ou algo, non? E empezan a banean e tal. E aí, claro, aí complica a cousa moitísimo. Houve veces, non sei, pero de 30, 40 fotos para que se liga ben. Tamén, claro, con a cámara máis antigua, porque esas fotos foron feitas con a cámara que ten agora 18 anos, 17 anos. Coas cámaras de hoxendía, xa focos automáticos, con todo eso, xa casi se poden facer casi solas, pero bueno, que bon que ten. E nada, que buscar unha exposición boa, un bon encuadre, fundamentalmente eso. E sobre todo que a cor da flor sexa máis parecida á realidade na fotografía, ser o máis parecido a como era a realidade. Porque senón tamén, se se desvía moito, ao mellor, dá a sensación que pode ser outra cousa diferente, non? Pouco máis vos podo dicir realmente, que complicado, si é cansado, moi cansado, porque hai que tirarse moito polo chan, hai que... Moita xente que me pregunta se utilizo trípodes para facer isto, patadas vendo que non utilizo trípodes para nada, estas cousas, faigo a mao. Se utilizo foco manual, tampouco, automático, perdón, non, manual sempre. Eu sempre utilizo todo manual, pero bueno, despois hai xente que utiliza trípodes, que fai técnicas como focus stacking, que é unha técnica na que faz enfocas en diferentes planos, para despois xuntalas no ordenador, para que se vexa todo moi enfocado. Pero bueno, eso en exteriores, en naturaleza, como a planta se vai mover polo aire, polo vento, pola brisa que haxa, é moi complexo que salga ben, moitas veces, non, esas técnicas. E pouco máis que estuve encantado con Pedro facéndoas, que me gustou moitísimo, que eu facía moi poucas fotos realmente de flores e cousas así, facía moito paisaxe, facía moito edificio, moita arquitectura, moi pouco retrato e moi pouca flor. As flores sempre facía artísticas, nada máis. E descubrín que realmente é un mundo novo, ademais, porque para mí é un mundo moi novo, realmente, porque descubrín un montón de flores e de florecillas e de bichitos por aí que ao final son moi bonitos, son moi guapos, que merece moita pena telos en conta e merece a pena saber que existe para poder cuidalos tamén de algún xeito, non? Porque se nos conocemos, nos cuidamos. E ao final, o que axuda a este tipo de catálogos é que a xente seipa que existen esas cousas. E cando algo existe, vámoslo cuidar e vamos intentar mantelo. Que de outro xeito, liquidaríamoslo, vamos. Despois tamén, outra dificultade moi grande é que tes a flor localizada, chegas e pasou a máquina de rozar. Esa é terrible. Pasou varias veces. Tens que buscala por outro sitio, dar voltas, pero vale a pena. Moitas veces eu penso que compensa moito. E además é divertido, non? Faz deporte, faz ejercicio. Durmes, ves, sí, aí, por exemplo. Faz senderismo, moitas veces, para chegar aos sitios, o sea que... Bueno, vou dar paso outra vez a Pedro, porque a técnica non é tampouco tan importante como pode ser o mellor o que son per se esas plantitas que están aí, esas flores, que as conozcades ben, que as vexades, para que podades diferencialas ben. Bueno, Pedro, xa podes falar, Bueno, xa che deixo ti vía libre. Venco de Carlos, porque me parece un traballo super... Bueno, que vedes aí que as posturitas, que fixamos unha pila de ejercicio, de yoga, de todo eso. Sí. Aganchamos polos muros arriba, ensilvámonos, todas estas cousas. Que rachas, cousas de... De todo. Eu 3 veces.
E claro, o que ten que dicir, parece moi fácil, así a primeiras ves as fotos e dices que fácil é sacarlle unha foto a unha flor, pero é super complicado, que dicía Carlos, a veces hasta 30 fotos á mesma e non salía, e pum, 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 e darlle, e dicías tú, esta flor... Nin con ráfagas iban, non había... Claro, e además parece que non se moven, e son tan pequeniñas que te chegas a ela e están así, chin, chin, entón, claro... Pero pasou un truco moi bon, que é o efecto muelle, que chamamos moitas veces que acompañas o movimento, non? Estás así, estás acompañando, e disparas. Pero claro, é moi cansado, pero bueno, é a forma, moitas veces, de facelo. A mí pareceme super complicado, desde logo. É máis complicado era antes en carrete, vamos, imagínate. Ostras. Madre mía, tenía que ser iso. Estas son todas por Alfoz, Medouro. Eso en Galea, non? Sí, está en Galea. Esta tamén. É curioso porque das 60 especies que hai no libro, máis da metade hai na solo en Galea. Recorres Galea, recorres 30, casi a metade das especies que hai aquí ou algo máis. En cambio, despois as outras tens que recorrer todo o concello. Xa despois da importancia da biodiversidade, porque Galea xa por si ten unha pila de especies de animais e vegetais enorme. Esta, creo que lle sacáramos, non sei, 40 polo menos. Sí, porque aí ao lado do río, ao lado do lago ese. Bueno, tocante no tema das especies, como vos dicía, hai 60 especies. Eu fun elixir aquelas que son máis comuns, ou que son menos comuns, ou que son máis chamativas, polo tema de que, se che gustan as flores, pois sempre vas ir mirar, e o mellor pasas 100 veces por o pé dunha flor, non sabes como se chama, e bichela encanta, che dices, que esa flor será esta? Ou bichela non che deu moita importancia, porque a ves todos os días, ou é pequeniña, ou ten unha flor simple, entre comillas, digamos, non? Entón, acollen todas esas especies que a mí me parecían máis interesantes, e plasmeinas aquí. Hai moitas máis de 60 tamén, hai máis de 60. E algunha, un par de especies que son naturalizadas, isso quere dicir que non son plantas que se den por o seu propio, que salgan na natureza, pero que, especies de xardinería ou algo que saltaron por diversas razóns para a natureza, é hora que salen elas solas, vale? Sen chegar a ser invasoras. Despois tamén quixen facer, como quería que fora unha guía fácil de ler, hai moitas guías que son moi complicadas de ler, tú se non estás acostumbrado a ler guías ou a mirar guías, se señan de plantas ou de animales ou de minerales, do que seña, se non tes idea e queres buscar unha especie, pois é moi complicado. Terías que ir folla por folla mirando, a ver cal é, por foto, vale? Entón quixen facelo moi fácil de ver. Tú se ves unha flor no campo, pois que podes colleste e dicir, está aquí. Entón, en vez de poñelas por orden alfabético as especies, puxenas por colores. Puxen os colores por orden alfabético. Pois primeiro van as amarelas, despois van as azuis, e despois van outros colores. Noutros colores metín todo, lila, rosa, granate, todos os colores que podes imaginar, porque claro, o que é para min granate, para ti é rojo oscuro, senón malva é violeta, lila, entón non me vou complicar, entón meto todo aí xunto, e sabedes que está aquí neste montón de aquí detrás, e xa está. Vale. O tema do título do libro, Flores de primavera do Valadouro. Bueno, agora de primavera depende, porque tal como está cambiando o tempo, por exemplo, esta Primula caulis, que é típica, de feito chamanlle primavera, o nome común dela é primavera, porque sale na primavera, pois eu xa as teño visto a finais de diciembre. Fai un par de anos que houve este inverno tan caluroso que tuvemos, había destas a mogollón. Entonces, Flores de primavera do Valadouro, o título é un pouco orientativo, vale? Porque agora co cambio climático salen flores en X épocas do ano, vale? Bueno, esta é a primavera, se vedes, esta conocele a todas, sale sobre todo a carón dos ríos. Esta ten unha variedade moi grande de primas en jardinería, vale? Hai de 1000 colores. Rojas, amarillas, azules, violetas, granates, con centro amarillo, con centro blanco, con centro rojo, moitísimas. As cidades son centro de jardinería, seguramente agora, pedides unha prímula ou primaveras, hai tropecientas mil, vale?
Esta tamén é unha planta medicinal que se usa para o corazón, algo era para facer medicinas para o corazón, vale? Bueno, dentro de cada especie tamén puxen o nombre científico de primeiro, vedes aquí, bueno, non sei se despois paso vos un libro para que vexades. O primeiro que está arriba é o nombre científico, polo que o tema que vos dicía, que nos temos que acostumbrar tamén a ver os nombres científicos polo tema de que para identificar unha especie, se eu vivo na costa ou vivo no sur de Lugo, xa non no sur de Lugo, pero bueno, porque vai ser un nombre diferente segurísimo, senón cerca, pues, unha persona vai chamar dunha maneira e outra doutra. Entón, o nombre científico, pues, usámoslo para eso, para saber diferencialas, distinguilas. Trae descripción do que é a planta en sí, a flor, cando salen, a súa abundancia, máis ou menos abundancia, no que é no terreo, na terra de estudio, ou no lugar de estudio, que sería o Valadouro e Alfoz. Nombre en castelán, tamén en galego, en caso de telos, en portugués. E depois tamén temos, en algunha das fotos, pois sale, nalgúnas un mástil alados e a izquierda arriba, que é o símbolo da farmacia, non sei se vos dades conta, que é un mástil cunha cobra enroscada e unhas alas, que marcaría o seu carácter medicinal, e outras traen un cabozo, que marcaría o seu carácter de endemismo. Vale? Temos varios endemismos tamén nesa zona, endemismos do noroeste peninsular e do norte peninsular tamén. Vale? Este é o iris eudacorus, este tamén temos moitas variedades en xardinería, dos iris. Esta é unha planta moi chamativa, moi vistosa, porque o talo mide cerca dun metro e pico, ten as flores moi grandes, como un palmo, amarillas, salen nesta época tamén, e danse en zonas encharcadas, sobre todo en prados encharcados, se dan, vale? Esta é moi chamativa. Desde a súa variedade silvestre, digamos que esta, só a é en amarillo, vale? A prímula, sí que podemos vela nuns colores un pouco máis pálidos amarelos ou máis blancos, vale? Así como esta, ou incluso tirando máis a amarillo. Esta non, esta só a é en amarillo, a especie silvestre. Narcisos asturienses, destes temos 4 especies, en o Valadouro, aquí seguramente haxa máis porque hai moitas fragas. Este é un endemismo do noroeste peninsular. Vale? Un endemismo quere dicir que en estado silvestre, estado salvaxe, digamos, só lo podemos atopar nesta zona. Vale? Se nos vamos para o sur de provincia ou centro, non o hai. Vale? O único que o leven é o teñen unha maceta, claro. Se poñen no suelo, adiós. Vale? É o único deles que ten a coroa é a punta, digamos, da flor festoneada, que ten como volantes. Vale? O resto, os outros dúas especies que temos son lisos. Vale? Este é bastante grandete e hai neste colosol tamén, amarillo. Tamén se dá en zonas bastante húmedas de sombra. Esta é unha especie moi singular, a mí gusta moito esta planta porque ten moitas curiosidades. Unha delas, as cifragas paturales, que lle chamaban a brairiña en galego, un nombre dos seus nomes comunes, que se empregaba como medicina para o gando, dabanllo ás vacas. Vale? Facían unha maceración con auga e dabanllo ás vacas para o estómago. E ten outra curiosidade. Esta dase ali no Valadouro, témola nas zonas de fervenzas, dase en sitios moi húmedos con moita sombra. Vale? E só hai aquí, un endemismo do noroeste peninsular, e máis en Irlanda. Vale? Iso quere dicir que fai tropecientos anos estábamos unidos, ao separarse, unha población quedou aquí e outra población emigrou co resto do continente hacia o norte. Esta flor é super pequena, pequeñísima, como a máis pequena que a miña uña, moi pequena. Para facer esta foto tamén complicadísimo, porque claro, para enfocar, bueno, podemos falar máis, Carlos. Non había nin luz. Claro, é na zona onde é, unha zona de sombra, moita sombra, ainda a pleno día, pero é moi bonita, además, porque ten unhas pintiñas así color granate moi chulas. Esta é unha das plantas que é naturalizada, ainda que esta, se a deixas, colleche bastante cacho tamén, vale? A que pon caléndula officinalis, que son as flores máis grandes, a da amarilla e naranja dos extremos, esa sería a variedade de xardinería. Officinalis, se vedes o apellido ese officinalis, nalgúna especie, iso quere dicir medicinal, vale? Que é unha planta medicinal. E ainda que a do medio non ten medicinalis, no apellido tamén é medicinal, vale?
Son do mesmo xénero, son especies distintas, digamos que son primas carnales. A do meu centro sería a especie silvestre, é unha flor, como vedes, moito máis pequeniña, non está aí aberta, pero, bueno, de tamaño tal cual, moito máis pequeniña, e só hai en amarillo. Esta que temos aquí, a de flor grande, naturalizada, hai en amarillo, mas en naranja. Non sei se vos sonou aceite de caléndula ou cremas de caléndula, cosas de caléndula, bueno, porque isto para a piel é un milagro auténtico, vale? Debería estar prohibido pisala. Vale? Este sí que se dá moi ben. O sea, a variedade silvestre é moi escasa, ou polo menos eu, cando fixemos o catálogo, mirar, de feito, atopeina frente a tua casa, ali abaixo na carretera, na beira da carretera. Foi moi complicado atopala, en cambio, a caléndula oficinal sí que sale, ben, sí que se dá en varios sitios. De feito, se a deixas, empeza a coller campo, eso sí, despois como a corte xa adiós. Bueno, aquí tamén temos outra planta, dúas plantas moi curiosas. Este é a Fragaria índica e a Fragaria vesca, que tedes aí, a de flor malela e de flor blanca, vale? Non sei aquí como lle chaman, porque xa vos digo, hai 50.000 nombres tamén para esta planta, que son as fresas silvestres. Na nosa zona chamámosles amorodos. Bueno, aquí non sei como lle chaman, tampouco está tanto como por aló. É menos común que na costa. Porque, claro, as xadas tamén aquí son moito máis grandes. Claro, que se chaman amorotes, morotes, non sei, bueno, ten moitos nombres, vale? O curioso destas dúas plantas, que son primas, é que son moi distintas. Pero xa vos vou poñer agora a de flor amarela e o topeina, haina en Finca Galea, además hai moita cantidad dela na fervenza de San Estevo do Ermo, en Barreiros, se fostes algunha vez, pois por ese camiñito para diante hai tamén moitas delas, que foi onde a vin e onde a confundín ca outra, de feito comina, cousa que non se debe facer. Non se come, non se bebe, non se arranca. Non se debe facer, e sobre todo se non conoces as plantas, e sobre todo se che parece, porque a natureza é moi sabia, e se parece, seguro que é malo. Vale? Bueno, aquí tedes a diferencia. Como vedes é tal cual, unha e outra, vale? O froito da Fragaria índica ten unha diferencia co da Fragaria vesca, que medra cara arriba. E da Fragaria vesca, o que é o amorodo, hacia baixo, vale? E despois na flor, se vemos a flor, unha é amarilla e outra é blanca, vale? O da Fragaria índica eu na coñecía, cando a vin, dixen, ostras, é logo isto, cando a vin xa vin que non era. E cando comín, tamén, porque dixen, ostras, isto non usaba nada. E despois busquei información, e resulta que o froito, aparte de ser insípido, pois, nalgúnas publicacións pon que é indigesto. Eu só comín se comes 1 kilo, me imagino que igual que a outro, se comes 1 kilo, pois, que che fará bastante mal. Pero, bueno, que sepedes que son especies distintas e que se parecen, pero bastante. É unha flor, sei que se distinguen ben, xa só pola cor, pero, bueno, se as vedes co froito é moi complicado diferencialas, vale? De feito, non é un froito, é un aquenio que son, pois, todas esas, como se foran graniños que ten polo medio, esos son os froitos en sí. Eso sería unha agrupación de froitos, un aquenio, vale? A estelaria, esta gustoume moito porque é unha das dúas especies que salen que teñen os pétalos bífidos. Entonces gustoume porque é moi curioso, como a maioría delas non nos teñen, pois dixen, mira que chula. Esta dase moito nas plantas, nos campos de sega, que teñen de sega para erva para os animais, que cada vez quedan menos, entonces as especies relacionadas con eses ecosistemas tamén cada vez quedan menos, vale? Esta medra bastante, fai así como se fora un arbusto, así todo ramallento, moi grande. Esta tamén se podría confundir ca fragaria, que é unha potentilla. Esta é unha planta rastrera, nace pegada ao chan de todo. Este gusta moito a Carlos. Unha planta, sí, nace a ras de suelo, despois o que son as ramiñas, perdón, os talos, son moito máis duros, son como madeira, vale? E pois a flor é corazonada, tamén me gustou moito. É vina porque tampouco é bastante escasa, ou moi escasa, entón por iso quixen poñela aquí tamén. Aquí tedes a silene
A Silene chamanlle as cabaciñas, o nome común delas son as cabaciñas, porque se vedes o botón floral que tedes ali á dereita para baixo, aquilo é o botón floral, daí sale a flor, pois parece unha calabaza. Entón chamanlle cabaciñas. Vale, tamén lle chaman a esta jabonera, pois que a jabonera non é esta especie, é outra especie, chamanlle jabonera porque ten moitas saponinas, podese facer xabón. Vale? Se colles unha planta destas e con auga empezas a fregala, salles como se fora espuma. Vale? Pois usana tamén para facer cosméticos, xabós e todo iso. Vale? Esta tamén se dá moito nos campos de sega, como vedes por aí, que está todo rodeado de ervas e todo, nos campos de sega tamén se dan bastante ben. Este é a margarita, a típica margarita, o Velis perennis. Esta é abondosa relativamente, vale, porque, bueno, ben sabedes que a Mariño, prácticamente a costa de Galicia, está infestada de eucaliptos, e xa non só porque o eucalipto non dé estas flores, senón que onde hai un eucalipto non pode haber outra flor. Entón, como está todo cheo de eucaliptos, pois, este nos campos sí que está bastante ben. A margarita común, margarita silvestre. Vale? Destas tamén as hai en centros de xardinería, tamén xas venden así tal cual como esta. Unha planta, como vedes, tamén moi os insectos, moi apetecible. Bueno, esta seguro que a vistes moitas veces, o que pasa que non vos dades conta. A flor esta tamén é moi pequeniña, como a punta do meu dedo. É un geranio silvestre, vale? Temos dúas especies, en o valadouro, e a flor, se vos dades conta, é como un geranio común, vale? O que pasa que xa vos digo, é pequeñísima e así. Dase sobre todo nas cunetas que están sin para o mañar, nos valados dos campos, e medra a folla parecida a un perixil. Despois os talos son roxos, de color roxo. Medra así tamén como unha mata grande, pero a flor é bastante pequena, non é nada chamativa, pero puxinai, porque claro, esta eu levaba vendo 50.000 veces e non sabía o que era. E se nos fixamos na flor, é moi parecida á flor dun geranio que podes comprar nun centro de jardinería tamén, vale? Esta é unha das plantas naturalizadas que temos no Valadouro, que é a vinca pervinca. Esta foi unha especie que trouxeron para a jardinería, que se naturalizou, vale? Saltou, digamos, entre comillas, saltou para o campo, e agora salen naturalmente, vale? Esta, ainda que seña unha especie naturalizada de jardinería, non é invasora, vale? Nos sitios onde están, de feito, tarda moito en crecer, en expandirse moitísimo. Eu sei, he lido un sitio que levo moito tempo tamén vendo, e crece moi despacio. A flor é moi chula e así, bastante grandeta, e ten a curiosidade que os pétalos, non sei se vos fixáis, algúns non son totalmente rectos, senón que van como facendo así unha aspa. Esta é moi chula. Bueno, eu digo que é chula porque a mí gusta, igual a alguén non lle gusta, claro. Vos xa aquí flores que só che gustan a ti. Esta xa a tuve que agarrar, porque esta creo que lle fixamos 900 fotos e non salía, dixime Carlos, agarra, a ver, é o que teño un pulso tamén regular. A ver como se ve, guai. Sí. Este é o lino, vale, o liño, a flor do liño, pero non é a flor do liño que se usa para facer roupa, vale? É un primo carnal, digamos, vale? Aquí tamén é liño, e tamén se usaba para facer tecidos, non ten calidad, nin ten non se maneja igual que o seu primo, vale? Este é unha especie silvestre. Este tamén é bastante común, e a flor tamén é moi chula, moi chula. Un toxo. Un toxo na guía esta, vale? Bueno, esta planta puxen aquí tamén porque ten moitas curiosidades, vale? Unha delas é que, non sei se oístes o dito algunha vez, que o toxo en Galicia ten sempre flor. Bueno, pois, en parte é verdade, en parte é mentira, vale? En Galicia temos 4 especies de toxo e florecen en épocas distintas. Por iso se pensa que o toxo sempre ten flor en Galicia. Pero se collemos unha planta de toxo e seguimos todo o ano, pois non ten flor todo o ano, vale? Este, xa sabedes que se dá moi ben, ten máis curiosidades, moitas máis, ten unha que está dentro das 100 especies
de plantas máis invasoras do planeta. No planeta creo que hai 30 e pico mil especies de plantas. Bueno, pois esta está dentro das 100 máis invasoras. Aquí é un toxo, é tema autóctono, pero teñeno levado para outros países para adornar ca flor, e agora non dan sacado nin de broma. Agora é un problemón pero grande, vale? A flor chamase chorima, non se chama alecrín. E despois o nombre do xénero, Ulex, pois dalle tamén nombre a un veneno que ten unha especie de toxina que ten esta planta na punta das espiñas, que é a ulexina. Non sei se vos chantastes algunha vez unha espiña dun toxo, pois chantar unha espiña dun toxo, ainda que a saques, ainda que che cure, botas co dolor aí unha pila de días. Iso é por esa sustancia que ten, vale? A ulexina, que tamén se usa en farmacia. Bueno, esta é unha das plantas tamén moi curiosa, é unha orobanche foétida, que é da familia das orquídeas, e puxena porque é unha planta parásita, vale? Aliméntase, o que fai esta planta é as raíces, parasitan a raíz de outra planta e aliméntase delas, vale? Non se alimenta da terra, aliméntase dos nutrientes que absorbe outra planta pola raíz, vale? Por se puxen aquí. Además, é unha planta en un rojo moi viño, un rojo moi oscuro, moi chula, onde se dá abunda, nacen moitas xuntas, sobre todo de parasita de leguminosas. Pois tamén nos campos de sega tamén abundan. Ainda que non é moi frecuente, sí que onde sale sí que nacen bastantes. Esta pois tamén é chula, para min tamén é chula. Isto, a Datiloricia maculata, que é unha orquídea. Aquí non se ve tan ben, pero é igual apreciades as flores, tal cual como unha orquídea. A orquídea que estamos acostumbrados a ver, típica que che regalan cando estás de cumpleaños ou cando vas ao médico, ou traenche unha orquídea aí. Bueno, pois estas flores nada que ver con unha orquídea de Sudamérica, lógicamente, porque son moito máis pequeniñas, pero, bueno, a inflorescencia, que sería todo o grupo ese de flores, pois é un cono así grande, moi chulo, moi llamativo, vale? Aquí tamén temos orquídeas. Non pensades que orquídeas só son de Sudamérica e por aí, vale? De feito, no Courel hai unha microreserva de orquídeas que hai 16, non sei se son 16 ou 17 especies de orquídeas distintas. É unha pasada. Pois nós ali, no Valadouro, no que igual temos 3 especies de orquídeas. Temos esta, temos a serapia, mas temos outra Datiloricia, pero non florecen en primavera, florecen no outono, en setembro. Esta é chulísima. Eu, cando descubrín que había orquídeas no Valadouro, flipei. Me gustar. Bueno, pois nada, puxemos este pequeno resumen, esta pequena mostra das plantas, das flores que hai no caderno tamén, porque se vos enseño todas tamén, despois non comprades, entonces. Eu poulles puller unha para facerlles aí o que é que se animen a comprarlo. Bueno, o que dicía Carlos, sobre todo, a publicación esta, que, bueno, para coñecer, empezar a coñecer o que queira a fauna, xa non só porque seña do Valadouro, senón en xeral, porque nos axuda tamén un pouco a ter aquí posto o que hai, a coñecelo e a protexelo, que de outra maneira, pois, bueno, se só temos eucaliptus, pois, ao fin e ao cabo, despois, é moi fácil coller e cortar todo e poñer aí o que seña, vale? A biodiversidade é a riqueza máis grande que temos, vale? E nada, se queredes botar un vistazo, non trouxe máis, entonces, se queredes botar un vistazo, e se alguén quere un caderno, pois que me avise, e despois xa, cando mos manden, xa quedamos e xa vos lo fezo, vale? E nada, espero que vos gustase, e nada, moitas gracias por vir. Bueno, Pedro non o dixo, pero se alguén quere facer algunha pregunta, bueno, sí, claro, que, pois, eu supoño que non, sin problema, sí, non? Sí, Que pode... claro. Eu sí que... Carlos ou min, sin problema. Sí que vou preguntar, porque son así de curiosa, e entón, xa que teño o micrófono, vou aproveitar. Nada, eu quería preguntar, pois, se algunha destas, ou cal consideras ti que a especie ou a planta máis rara que atopaches, a flor máis rara,
e tamén si algunha delas é especialmente escasa, pois a nivel non só a mellor galego, senón tamén a nivel mundial, se algunha delas está en perigo ou algo deso. Ben, bueno, a min, xa vos digo, o que máis me chamou a atención foi descubrir orquídeas, ali no Valadouro. No Valadouro e na Mariña, vale? Porque, claro, estás feito a ver sempre orquídeas, centros de jardinería, orquídeas grandes, destas típicas de Suramérica e por aí, despois de, ostras, aquí tamén hai orquídeas co clima que temos, que pensas que vai ser unha planta de climas tropicales, que aquí non se dá e tal, pero sí, sí que se dá. Claro, as máis escasas son pois as que son máis escasos os hábitats, digamos, non? O que te dicía das zonas estas de moi húmedas, de sombra, como son onde están as fervenzas, ou tamén especies como o iris, que se dan zonas en campos encharcados, sobre todo en prados, vale? Porque os prados pouco a pouco están desaparecendo, estánse convertindo en cultivos forestales, entonces ao desaparecer os hábitats, pois desaparecen as especies. Además, para min, a que máis perigo ten ahora mismo de desaparecer seguramente seña o iris. Polo tema ese de forestar todo canto hai, é claro, unha plantación forestal necesita moita auga. Estas plantas danse en zonas que son moi húmedas, entonces, claro, seguramente que acaben desaparecendo de aí, fijo. E despois a saxifraga, polo tema do que salen que se dá en zonas de moita sombra e moi húmedas. E creo que é máis escasa tamén. De feito, só lá temos no noroeste, máis en Irlanda, non hai en todo o mundo outro sitio que haxe. Hai un proxecto, algún novo libro? Cabrón. Hai un proxecto, bueno. Sí, porque se non nos escoitan os que están vendo en orden de... Funciona. Se non, a ver, a mellor o que sí está. Hai un proxecto, algún novo libro? Sí, hai un proxecto, que pasa que hai moito que facer, entón van moi lentos, pero sí, un par deles. Sí, un par deles. Con Carlos de colaborador, lógicamente. Senón non sería posible estes cadernos. Non che digo os títulos, porque senón non me... A ver se me van copiar, me fastidia. Bueno, pero así unha pista, si van ser de flora, de fauna... O sea, plantas, sí, todo plantas. ben. Son máis fácil de fotografiar que as aves, por exemplo, porque Xa. non escapan, ainda que se moven moito, non marchan. non escapan, sí, eso é unha vantaxe, non me podo imaginar. Pois moi ben, algunha preguntiña máis por aquí? Alguna cuestión? A ver, Pedro, me apetecía preguntarte porque como abuela y también maestra de infantil que he sido tantos años, casi siempre los niños tienden a arrancar las flores, ¿no? Y poco tiempo les duran en las manos. Creo que también sería bueno, ¿no? Aparte de coger las flores, no hay un paso posterior, ¿no? Tanto en los adultos arrancan las flores, si no las tiran, si no, a casa no se pueden llevar. Entonces siempre hay un maltrato, ¿no? Digamos, dentro de lo que es la flor en la naturaleza. Y no digamos ya que son como avisos previos que va dando las flores del curso de la naturaleza, ¿no? Donde yo estoy, ahora mismo los prados están llenos de galanas, no sé cómo se llama, una flor muy pequeñita, blanca, que invade todo el prado. No sé. En Castilla las llaman galanas, y cuando viene la máquina segadora, ¿no? Siga todo. Yo siempre pienso en la flor, ¿no? Como que no se le da su tiempo de vida, ¿no? Para crecer. Es decir, que estamos también acostumbrados, ¿no? Como que forman parte de un paisaje que casi siempre venimos, lo podan, lo cortan, pero no hay una cultura de apreciar el nombre de la flor, que sería lo mínimo, ¿no? Y también tampoco existen los carteles con nombres,
tampoco en el Parque de Rosalía. Es decir, que la identificación de los nombres no aparece nunca prácticamente, ¿no? Entonces la fotografía es cierto que la hace como más bella, ¿no? La acercas, te asombras de la imagen y a partir de ahí empiezas como a valorar más lo que es la flor, ¿no? Que hay una riqueza enorme, sobre todo aquí en Galicia, ¿no? Pero luego tampoco se hace nada con la fotografía. Entonces, volviendo al comienzo, tú que tienes un niño pequeño y le llamas cuadernos de seminario, ¿has intentado hacer algún cuaderno pequeñito de campo con tu hijo? Y con ese trabajo que al mismo tiempo tú vas haciendo con las flores, ¿o queda mucha distancia entre lo que un niño hace y lo que tú logras hacer, ¿no? ¿Cómo acercar eso a todo el mundo? O meu neno agora está en plan destroyer cas flores. El colle flor, eso sí, gustanlle a mazo, porque vai, arrancas esta pa ti, papi, e despois gardas esta pa mami, esta pa min. Non a tires, díceme, non a tires. E, bueno, a ver, eu enseño, eu digo, non se poden arrancar todas. E dicen, entón, arrancamos unha sola, unha, dos, papi, dos, tres, unha pa mamá. E, bueno, pero, bueno, hasta ahora, eu creo que, o sea, non sabe, o sea, sabe que as flores que están por ali, que son moi bonitas, que se arranca pa papi e mami, pero non creo que sepa darlles a... Ainda que eu digo que non se poden arrancar, claro, o valor que teñen en realidad. Eu sí que quero facer un herbolario de flores, as que temos por ali ao pé da casa, de bichos e todo, pero, bueno, estou esperando que medre un pouquinho máis, e polo menos que atenda, porque, senón, isto é... Pero sí, estaría moi ben facer iso, facer polo menos un herbolario. Agora que está no colegio tamén, pois, intentar que a AMPA faiga cousas destas, porque non se fai nada, xa non nas flores, senón nos insectos, aves, plantas, todo, nada, non se fai nada disto. O último de todo que pensamos sempre é na naturaleza. O último. Naide pensa en, oi, pois hai que enseñarlle aos pícaros as flores. Para que? Vamos a enseñarlle, a ver, que non digo que teña mal tampouco, vamos a enseñarlle un campo de fútbol, vamos a enseñarlle unha iglesia, vamos a enseñar unha catedral, que está ben, tamén, que hai que saber de todo, lógicamente. Pero da naturaleza, non, nada. Entón, si, eu vou cundir no exemplo e sí que lle vou enseñar. De feito, creo que vai quedar de min hasta... Vai dicir, joa, ven este das flores outra vez, das aves, de todo, xa me ten mareado, fijo. Pero, bueno, espero que lle guste tanto como para... Polo menos para aprecialas e respetalas, e cuidalas, sobre todo. Nada, gracias a ti, Queta. Bueno, non sei se tedes máis preguntas, porque aproveitade que estou aquí. máis? Hai algo moi sencillo que entiende moi bien, que tiene vida. Tu hijo tiene 3, sí. A los 3 se entiende, está vivo, inerte o muerto. Entonces, cuando arranca la flor, está muerta. Hay que decirlo así. Si la prensas, sí, está seca. Sería un... Pero está viva. Llega viva. Bicho xa non se lle ocorre matar ningún, porque xa desde pequeno, desde que aínda non falaba, collemos as arañas, eu colloas e botas fora da casa. Non as mato, nin as machaco, nin nada. Eu colloas con papel e botas fora. Entón, agora avísame, papi, unha arañita, vamos mirar. E vai para a porta xa directo, porque sabe que vou botar pola porta para fora. Diso xa ten moi claro que non se poden matar bichos ni uno. Pero, bueno, despois, sabes, despois esa será a súa cabeza, despois igual mata todo, eu que sí. Eu intentar que respete moito a naturaleza, desde logo. Pois sí, eso está moi ben. De feito, outro día vou contar unha anécdota pequeniña. Tivemos aquí a Estefanía Molina, que é periodista e politóloga. Entonces eu contáballe que estamos nunha reserva biosfera, que temos o privilexio de atoparnos pois nun lugar increíble onde hai pois moitísima biodiversidade. Entonces dicía que moitas veces tiñamos convidados aquí na UNED, non? Convidados de todos tipos. Pois unha culebra de collar que lle mandei unha vez a Pedro, por exemplo. Hai pouquiño pois unha víbora pequeniña, non hai moito, pois tamén unha araña lobo no meu despacho, bastante
impresionante, non? Eu tamén son partidaria de non matar ningún bicho, entonces chamei a compañeira Paula e dixen, Paula, teño aí algo que non sei xestionar. Entón, ela con moito cuidadiño, cunha folla, unha caixiña, colleuna, boteuna para fora. Entón, eu contaba a Estefanía isto, que claro, que a veces pues, tiñamos cousas como unha araña lobo no meu despacho, e dice, mataríala, non? Digo, no, por favor, non somos ecoloxistas. Como vamos a matar a araña lobo, por favor? No, devolvémola ao seu hábitat. Como se debe facer. Como se debe facer, efectivamente. Bueno, pois, moitísimas grazas, Pedro, moitísimas grazas, Carlos, é un placer tervos aquí esta tarde, moitísimas grazas por achegarnos ao mundo das flores, e, bueno, pois, grazas tamén a todos os que compartistes connosco esta presentación. Moi boa tarde e ata pronto. Gracias.